Ourense, que empataba en Beasaín no primeiro partido da eliminatoria. Falamos con Gabri Palmás. Hola Gabri, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Primeira parte do obxectivo cumplido, non? Primeiro partido fora da casa e cando menos non perder. Sí, ao final era unha eliminatoria a 180 minutos e agora pois quedan 90. O resultado sigue sendo o mismo. Partimos de empate e agora a ver se no Couto somos capaces de ganar o partido. Agora hai que facer valer o factor campo. Sí, a ver, nós durante o ano, pois máis ou menos desenvolvémonos igual tanto fora da casa como na casa. Ao final hai que facer un bo encontro, vos 90 minutos, ou se hai prórroga, pois a prórroga tamén, tratar de ganar. E seguramente vai ser un partido apretado e de detalles, como foi tamén o donte, non? Sí, ao final ese tipo de eliminatorias vai marcar quen sea contundente nas áreas, tanto ofensivamente como defensivamente. Case se tratan máis nestes casos dunha cuestión de non cometer erros, non? De, sobre todo, evitar calquera tipo de error que te poda penalizar. Sí, ao final o fútbol é un xogo de que se cometen moitos erros. Canto máis te aproveites deles ou canto menos cometas, pois estarás máis cerca de gañar os partidos. Ao final, accións que te poidan facer xogadores para gañar os partidos, pois Messi non hai moitos. Non sei se o equipo psicolóxicamente ou como reaccionou o equipo psicolóxicamente ao que pasou na última xornada da fase regular, porque tiña desa salvación directa na man. Iso afecta, non afecta ter que xogar agora este playoff? Non, a ver, ao final para nós foi un mazazo non gañar ese último partido que nos daba a salvación, e aparte, sobre todo, pues, tal como se deu, que non fomos capaces de matar o partido nesa segunda mitad, tuvemos 4 ou 5 situacións para matalo, e ao final, pues, no minuto 93 quedámonos con cara de parvos. Entonces, ao final, pues, foi un mazazo. Durante esta semana fomos recuperando. E, bueno, neste partido, pois, ao principio, os primeiros 15 minutos costounos un pouco, ao final eles viñen dunha situación totalmente distinta, eles meteron no descuento para meterse nese play-out, e costounos un pouquiño, pero despois adaptámonos e ao final o empate eu penso que foi xusto, pero se alguén mereceu gañar fomos nós. Sí, eu ia por aí, porque vendo como foi o partido, creo que tivestes ocasións suficientes, algunhas moi claras, e un cando chega a este momento, os play-off, cando tes que abrir un pouco o melón de o que te vas a enfrontar, que é un pouco descoñecido, agora que xa vos coñecedes, creo que todo vai ser, non digo máis fácil, pero sí xa sabedes por onde pode ir. Sí, bueno, ao final agora está todo un pouco máis estudiado. Ao final, pois, podes mirar partidos dos rivais e máis ou menos nós outro día o partido estaba moi ben preparado. Sabíamos que eles teñen moi bo xogo, sacan moi ben o balón desde atrás e así foi. Ao final, pois, flaquean un pouco máis en accións defensivas e así que foi tal cual. Ao final, que é sorprendente que un equipo vasco trate tan ben a pelota. Xa tiñamos esa referencia nós tamén a semana pasada, pero eso eu creo que pode provocar que podade seguramente apretalos no Couto en herba natural e roubarlles. Sí, ao final eles teñen bastantes xogadores cedidos pola Real Sociedad, non sei se algún do Bilbao tamén, son xogadores xovens, ao entrenador gustalle ter bo manejo de balón, e a verdad, pois, nese tipo de partidos que a mellor, pois, xogas máis tensionado, pois a verdad, eles asumiron bastante riscos atrás e saliulle bastante ben, a verdad, sobre todo ao principio. Javi, algunha cuestión? Sí, supoño que para Gabi tamén que presumiblemente haberá bo ambiente no Couto, non? Un partido absolutamente decisivo, pois co respaldo da afección sempre todo máis doado, non? Sí, ao final canta máis xente poda vir a mirar o partido e a apoiarnos, pois todo vai sumar. Ao final o que vai marcar vai ser o traballo que fagamos dentro do terreo de xogo, pero ao final non mismo que haya 300 personas que haya 800 ou máis. É moi importante porque hai moito en xogo, non? Que a afección apoie.
Sí, ao final estamos xogando a temporada a 90 minutos. A diferencia do partido do Laredo, nós xogábamos todo, eles non se xogaban nada. Agora mesmo pues, a situación cambia porque nos xogamos os dous equipos a temporada. Gabri, pois que haxa moita sorte nesa eliminatoria, que haxa moita sorte, queremos ver o Ourense unha temporada máis na segunda federación, estamos seguros de que así vai ser, que ides gañar e que ides superar ese play-out e que va desmantelar a categoría.